A nova estación intermodal de Pontevedra será unha realidade no verán. Os traballos de remodelación integral da estación de autobuses e o axeitamento da contorna para unila coa do tren están ao 60% de execución. Supón actuar na fachada, na cuberta, tabiquerías interiores, pavimentos. Como ven, pois está avanzada e polo tanto en execución en breve pois haberá un impulso no que é a tabiquería interior. A praza de acceso fronte á estación de autobuses está prácticamente rematada. Tamén se está a traballar no itinerario peonil seguro para conectar a estación de bus e a de tren e o novo acceso dos autobuses dende a avenida Josefina Arruti. Aproveitamos para conectar Josefina Arruti coa estación, que non foi posible antes por múltiples razóns, e facemos tamén unha cousa moi importante, que é eliminar todo o tráfico de autobuses que pasaba pola avenida da estación por diante e que realmente, bueno, pois ahora mismo co acceso que ten por Josefina Arruti vai a ser moitísimo mellor para a seguridade vial, para a comodidade dos propios autobuses e dos cidadáns, non? Outra das actuacións é a posta en valor do río dos Gafos. As obras destaparán outro treito do percorrido, atendendo a petición do propio Concello. Teño que decir que todas as aportacións que o Concello fixo para que esta praza e esta actuación tuvese a calidade urbana acorde co modelo de Pontevedra que estamos facendo, accesibilidade, tráfico calmado, en fin, calidade urbana, en definitiva, se recolleu no proxecto. As obras contan cun investimento total de 6 millóns de euros, dos que a Xunta chegou 4,6 millóns. Dende o Goberno Autonómico apuntan a que este proxecto é un exemplo de entendemento e colaboración entre administracións.